O restaurante Colón abriu as súas portas en Nadela hai 11 anos. Desde entón, adicase a facer cociña de autor, pero tamén a renovar pratos tradicionais da cociña galega. Un deles, e con grande éxito, por certo, é o chourizos en carne. Para facer un chourizo de calabaza necesitaremos calabaza, nabo, pimentón, allo, cebolas, sal, un pouco de orégano e aceite de oliva suave. Iso que necesitaremos. E as miñas mans, claro. Poñemos a cabaza e o nabo a cocer. E mentras tanto, pois, nunha sartén aparte, poñemos un pouco de aceite, onde sofreímos allo. O cal sacamos do aceite. Engadimos, pois, a cebola e sofreímola. Despois sacamos a calabaza e o nabo da pota. Pisamos un pouco. Engadimos esa cebola que temos co aceite, o pimentón e o orégano e un pouco sal. E xa tiremos preparado o que é o mejunje para o recheo do chourizo. Collemos unha tripa, neste caso de colágeno, e rellenamos a tripa co mejunje do chourizo. Como non podemos esperar un mes a que se fume o chourizo, aquí temos xa o que é o produto final. E o único que hai que facer é cortalo e comelo. Asegurámoslles que é unha auténtica delicatessen.